Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos. Para mariñeiros nós. A ver, fai unhas de guía. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, e ti canto queres cobrar? Home, tal como están os tempos, xa que me dades a oportunidade, conformaríame coa chona. Se me derades 2 peixes o fin de semana para comer cos 3 fillos. Ui, ó. Témolo que pensar, xa che avisaremos. Ale, veña. Apuntastes o teléfono? Era bo carallo ainda por riba gastar unha chamada para dicirlle que non. Xa o entenderá. A chona? Vamos mal, Este é o penúltimo. Vamos a ver. Experiencia. 7 anos ao Gran Sol, 5 anos ao bacallau en Terranova, 2 anos ao cangrexo real no mar de Bering. Vale. E sabes manejar a bomba da chiqui? E conozo todos os modelos do mercado. Que motor leva a vosa? Ti non te preocupes, chaval, que tes un par deles incorporados. Pero vamos ao máis importante. Ti canto quererías cobrar? Home, eu estou pasando un mal momento agora, botoume a muller fora da casa. E se me deixarades dormir na chalana? Home, esta é unha empresa que non é un hotel. Pero poderíamos facerche unha prova. Vaite buscar as botas e a roupa de augas. Coño, pero eso non o dá a empresa. Ui, que carallo. Mira, déixanos o teléfono, que xa te avisaremos. Ti te podes creer que levemos un mes buscando un rapaz para que nos axude a nada? Nestes tempos hai moito vicio e pouca gana de traballar. Como unha copa, Raimundo. Pinto! Xa temos grumete! Este Edgar non ten moita experiencia, pero aprende rápido. E ademais, non molesta, que é moi calediño. Raimundo, atraca aquí o María Fátima. A ver que che vou dar unhas nocións. Ven pa aquí. A ver, proa. Popa, babor e estribor. A ver ti agora. Proa, popa, pavor, estribor, amura, aleta, portillo. Carallo, chaval. Pois sí que aprende rápido, Parece mentira. Para vir de África como vintes e non saber o español. Donde carallo vai o rapaz que está a chalana sin chicar? Olvídate dele, que comprou a embarcación. Pero como se pode ser tan miserable de morder na man que lle dá de comer? Déixamo ver. Carallo, pois por aí che ven, alma caritativa. Xa hai que ser desagradecido. Vindes de África cunha bandiante e con outra detrás. E nós, que non solamente vos acollemos, senón que vos damos un traballo digno, somos traicionados e encima vítimas dunha competencia desleal pola vosa parte. Pois a ver se por primeira vez neste mes pronuncias unha palabra. E que sepa disculparte, Pinto, ti sabes moito. Pero co que non sabes, cargábase un barco moi grande. O primeiro que non sabes é que efectivamente falo. O segundo que non sabes é como fixen os cartos para comprar a chalana. E foi levantando vos as nasas mentras vos estabades na taberna. E o terceiro que non sabes é que africano tamén és ti. O que pasa é que os teus antepasados viñeron para aquí un pouco antes cos meus. Que, por certo, son de Burela. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos. Para mariñeiros nós.